enfermedade hasta que a morte os separe? Sí, quero. Hai algún impedimento por aí para que este matrimonio non se leve a cabo? Para, padre. Pasou? Que pasou? Esta boda non se pode celebrar. E logo? ¿Qué pasó? Padre, teño imágenes para ti. Ui, Queres velas solo sí. ou con Juan Fuentes? Prefero con Juan Fuentes. Para que me consuele si es que me pasa algo. Venga, un amigo. Queres ver as imágenes con Juan Fuentes? Sí, quero. Estás preparado, padre Patiño? Estou. Despois de tantos anos já estou preparado. Vas a rachar a sotana así, como a Montoya? Bueno, non creo. Vas a ir correndo polo plató? A mellor asustándome un pouquinho. No, está asustando, Pois, Galicia, preparados para ver as imaxes do padre Patiño. Nos estamos preparando, deben de ser fortes, eh? Estámonos preparando moito, Non vai a tablet, o mellor. Estou moi nervioso, padre Patiño, non sei como estás, tío, non sei de que están falando, Eu tampouco. Aí vai. Aí está. Ah, é o titular. Vamos. Cura de 5 parroquias, Patiño. E verso libre, por suposto que estiven namorado. Hombre, pero eso Non pasa nada. é fabuloso, non? O que pasa que ti pensas que os gregos somos do outro mundo, extraterrestre. De quen estiveches namorado, padre? Ah, eso tamén, eso non te pasas. Está o secreto de confesión. Temos moita tarde, padre Patiño, para Bueno, descubrir de quen estiveches namorado. Pouquiño a pouco, a ver se podemos. E teño máis imágenes para ti, Oh, no, a ver. pero verémolas de contado. Moito ben. Bueno. O sea, que viñeche aquí a interrumpir a boda dos por pobres culpa de- Juan María para esta historia. Eu fago polo seu ben. Ah, vale. Por que? Eu fago polo seu ben. Que tal, como estamos? Estamos ben, Ben. estamos ben. Ben, moi ben. Pois parabéns a estes recén casados, máis ou menos, 35 anos. Moitísimas grazas. 35. 35 anos. E nos